Tocou a quen lle tocou desta vez, Vanessa. Que non lle tocara nunca. Pero mira, hai que mirar como está esta cuberta. Da igual. Ya aquí está a mecánica. E luego, chico, Sangre seguramente do guanaco aí no capó. É que aquí andanche de calquera maneira, entón claro. Nestes momentos é cando ves a importancia da seguridade vial e aquí pasan de todo. Bueno, aquí temos o noso pedazo, un bocadillo de salchichón, unha rodaja por dous. É que mira que bonito está. A ver, si vivimos tan... Si, comendo aquí nunha casa abandonada. Nunha casa, nunhas paredes. Nunhas paredes abandonadas ao reparo da parede. Botaron chumbo, hormigón. Sí. Madreña, yo. Dame tenda. Quería que se viera o vento. Vamos toda a noite. No, nas partidas media hora. Joder. No, xa logo media noite, sí. No, Porque me o sea, porque leva así fatal, pero claro, despois de 90 km de bici, pero vas a las épicas montañas. Calorcito de valla. Ui, madreña. Calorcito, non poden abrir os ollos. Son as 5 de valla, e estrogai xeito de dormir porque a tenda menease para todos os sitios. Isto é horrible. Ai, Dios mío. Mira, patrón. Mira. Oye, luz artificial. Sí, e o vento natural. Tamén. Unha risa. 9 da mañá, chovendo. Aquí no medio bueno, da nada, non sei porque me extraño todo medio da nada, porque bueno, as mochilas contra este cartel, esperando que pase unha camioneta ou alguén que se apiade de nós e nos leve, pero isto tenche un xeito, mira, xa estamos empapadísimos. Que chau ten xa bon examinado. Pero empapadísimos, tú mira, Vanessa, así xa decir, mira xa como fico por aí abaixo. Menos mal que recollemos a tenda, eso sí que foi lotería. Sí, deixou nos recoller a tenda, pero nada, empezou outra vez. Eso vino que hace este muchacho que fuimos. Esto, mira, se non es por esta gente a ver como pedaleamos esto. Ay, madriña, de repente se acaba el asfalto 73 kilómetros y no es ripio, es barro. Era ripio, pero Fue ahora ya ripio. es... De hecho esto, cuando llueve creo que se corta, lo cierran, ¿no? Es que los turismos aquí, claro, como embarren ya no sale. Pupi, anda por la huella. Yo quiero ir. Y estos que caen como moscas. Va, o que nos pasou por o camiño foi que nos empezaron a pitar pi, que pasa? Ves esa roda que lle falta a miña bici? Pois esa roda que lle falta a miña bici saliu disparada, cadeu e non nos enteramos. E viña detrás unha furgoneta con ela. Lo que hizo esta rueda es imposible, salió volando, llegó a la esquina del precipicio, se iba a caer y se dio la vuelta. E volvió para atrás. E colleron e viñeron tras nós non sei cantos kilómetros para traernos la roda. Imagínate se chegou sin roda. Que gracia. Como nos faltaban 1300 para o próximo sitio que queremos ir, pois fixemos bici stop. E recolleronnos e xa avanzamos máis de 500 km. E polo medio, pois vamos a un patrimonio da humanidade que é a Cova das Mans Pintadas. Bueno, esta é a fantasía da viaxe. Como pagou? Perdón. Sí. Onte chegamos aquí ás 12 da noite, xa desesperados
aquí a vila de Perito Moreno. Fomos, como preguntaron ao hotel, onde íbamos que nos trouxeron, 112.000 pesos ao cambio, que sei, 80 euros ou máis de 80 Claro, euros. estamos pagando 4 por o cambio. Sí, bueno, pero sí. Entonces dixamos, non, mira, non vos preocupedes, collemos as bicis e marchamos por aí, xa ponemos a tienda debaixo dun árbol calquera, ou esa hora era o que contabas, non sei ti. Pero 80 e pico euros ou non nos íbamos pagar. Eu estaba flipando con que íbamos a pagar algo así. Chovía de noite, bueno, pues, alá vimos este Camping Row a última hora. E dixemos, vamos probar. E gracias que estaba a tenda do lado aberta, que foi o señor que me trouxo aquí, non chegábamos nin de coño, chegamos. Xa me dio da tenda do lado, se van a quedar como un personaje histórico del pueblo. Nada, o señor é un personaje, dixemos, ay Dios mío, como van a dormir na tienda, como van a dormir na tienda, como van a dormir na tienda. Quedamos aquí. Bicicletas ao búnker. Mira, Raúl, que lle puxo aí de comer á vaca. E aquí temos todo o que nos cociñou, isto todo fixo para nós. Mais a potaza aquela do arroz con leite, máis o café que nos diu pola mañá. Isto tampouco sabemos o que nos vai cobrar. Ahora se marchou correndo, díxome, sal fuera, hai unos turistas, vete a recomendarme. Pero anda, rápido. Alá, fun. O señor saliu, eu que sei, unhas cousas tan raras. Mira outras, como aproveito. Fome buscar o dulce de leite, que isto é como pides, e cando tal xa che están tocando pola porta con eles. Pides non, comentas. Que tal? Este pan está riquísimo, de dulce de leite tamén, pero é unha bomba. Como un pan asado en grasa frito en grasa de animal, e isto que é como leite condensada ultra cocido para que se concentre ainda máis o azúcar. Así que, menuda bomba. Aí, perfecto. A ver, vou quitar outra por si acaso. Aí. Bueno, aquí está o búnker. Conto ao final, non nos ensinei, ao final non dormimos nel porque se estaba moito máis quente ali con el no chan. E regalaron despois da guerra. E aquí están os fogos, que onte tuvo os 6 fogos. Mira que cociña tan profesional. Ten aquí. E ala ten aquela. Tuvo os 6 fogos encendidos toda a mañá porque nos cantaron o sitio. Ao final nin virba aquí. Tencho un xeito. Pero bueno, está moi ben, non servicio de dormir unha noite. Nada, pois o bo de viaxar con tempo que é? Pois que podes cambiar os planes. Quedámonos sin diñeiro. Bueno, canto temos? Canto che queda, Vanessa? 20. 20 cantos son? 10 céntimos, 8 céntimos aproximadamente. Bueno, temos uns 8 céntimos en caixa. E fomos a quitar cartos, nada, que ata mañá non hai cartos. Porque descubrimos a fantasía dos cartos en Argentina, por fin, que é cal, Vanessa? Western Union. Western Union fai o cambio que che fan no mercado negro, mellor aínda. Entonces, claro, é unha fantasía, non necesitamos nin ter caixa, é mandar cartos por Western Union, que, bueno, é moi fácil. Que mandas dunha conta a outra e aí vai. Sí, entón nada, mañán xa temos cartos, a 230, e 5, e 2. Bueno, é o que iba entón, pois como temos que quedar hasta mañá, pois vamos ir aos antiguos, que nos dixeron que era unha vila moi bonita, ao lado dun lago. Mira que sitio tan bonito. É o primeiro lugar onde realmente empregan o lago para bañarse e disfrutan do lago, non só miran para el, como en todos os sitios nos que estivemos ata agora. Eu estou aquí, nesta casita de madeira, comendo. Sete e media da tarde, 60 km por facer e andamos buscando, mira, estou unha servilleta que nos colleu aquí Raúl, a panadería do xenro, para levarlle un pan. Vimos sin luces, ademais. É sin luces e sin nada. Eu Eu huberame ido e dito que non chegamos aquí. O que non pode ser é estar a 7:30 da tarde, ter que facer 62 km a andar con esta servilleta polo pueblo preguntando onde queda isto. Pero aquí a señorita parecelle todo moi gracioso. Como era de esperar, 40 e pico kilómetros por chegar e estáse facendo de noite. A ver se non facía falta ser un genio para predecir isto. Nada, sorte, recolleunos un camión que nos parou de noite, que eso sí que é raro, que che paren de noite
a 30 km daqui. Que hora é? Que hora é, Vane? 11 menos cuarto. 11 menos cuarto. Nada, menos das 12:30 non estábamos aquí. Así que, hoxe estamos montando fora, que hai máis xente. E bueno, xa andou. Xa se acabou de dormir Xa se acabou, si, mente que durou, pero xa está boa noite. Ela anda a 100 tamén, porque ten máis xente e anda a 100. Hostia, pois eu ainda comía do polo que sobrou, Vanessa. Tiñamos que haber levado todo. Agora que comemos? Tens unhas pavías. Onde estamos, Vane? Na Anónima, comendo un heladito. Pero estamos en Perito Moreno, pueblo. Mira, eu parezco Que parezco do deputación que estou na carretera. Realidad. Non hai nada que ver. Perito Moreno non ten nada interesante, pero sí que ten alguén Ten un señor moi interesante. Que se chama Raúl. Que nos quedamos no seu minicamping, chegamos a liar 12. Bueno, Anoite. isto creo que xa o expliquei no seu momento, pero que me dixo Raúl onte? Que vieres pedir aquí? Ponte na porta, Cristian. Que por tú tan flaquiño que viñera aquí á porta da Anónima a pedir limosna, que seguramente que quitaba algo. E eu, ai, Dios mío, pero estaba que pensará de min. Claro, pensaba que non tiñamos casa, que estábamos na calle. É que che dixo a ti, de min? Díxome que, porque pensa que somos parella, díxome que era moi feo. Que era mellor que fora con él, porque claro, 79 anos. Pero como dixo, que como es tan feo, así por lo menos nadie te lo quita. Te lo roban. Ai, Dios mío, querido señor. A ver, o señor é total. Había por momentos que pasaba moito de min e falaba máis con ela, pero por outros momentos tamén falaba comigo. Bueno, estamos tendo moitísimo problema cos cartos e non nos Botamos quixo ali cobrar. 3 días. Non nos quería comendo, cobrar. cenando, almorzando, todo, hasta nos trouxo unha cerveza. Agora hoxe obligounos a cociñar pa o camiño. Trouxonos cerveza, foi comprar un polo, botou criollos, bueno, algo fuera de serie, se terminou. E non nos quería cobrar porque ustedes non tenen dinero e yo... Non se preocupen, no les cobro. Yo, ai, Dios mío, por que non nos vas cobrar? Al final, deixamos os cartos. Dimos os cartos en euros. Pero o pero- problema é dos euros que poden ser dous. Unha, que os deixa ali de recuerdo, que bueno, é o seu problema, ou dúas que lle tonquen no cambio. Pero é que non temos cartos, que facemos? Bueno, queríamos ir facer un giro e non quixo. Xa non nos digo os datos. Majísimo, Pero anotou bueno. así na súa libretiña que non debíamos nada. Sí, pero... Ai, bueno, unha foto vou na colgar aquí, porque na súa libreta que... Bueno, e nada, a verdad que nos imos con moi bo sabor de boca daqui de Perito Moreno, sobre todo polo helado. Este heladito. Vai, Pero un va, color- señor, ese é genial. Sí, merece a pena vir ao Perito Moreno por A quedarse no conocer a camping Raúl. deste home e estar con ele. En serio, que nos abre as portas da súa casa, dormimos ali con él na súa habitación cociña. No chao. Todo. Ao lado da cociña de Lariga. Deu-nos de comer pasta según chegamos. Foi un sueño. Sí, o sea, así que ás 12 da noite, mollados, Perito Moreno, con un frío. así, Raúl, así. Chaman yo loco de Perito Moreno. Con eso xa vos digo todo. Mano, mira que flores, que Por de fluorescencia equipo. tan... Levamos, oístes, a xente vai pensar que o noso viaxe foron 3 días, porque temos esta camiseta sempre. Pero non, esta siempre, eu non. esta camiseta a min durame 3 días. Poño outra lavo e volve a durar outros 3. Entón, claro, gravo unha semana que mesma camiseta. Por eso, é o paso siguiente anterior a ser vaping. Hostia, coche. Semana 5. Todo en directo, non está nada planificado. Camioneta. Veña. Estamos, que temos os... Veña, ahora toca a ti. Pois no chao. No, vamos a levantar os dous, veña, que este é o bo. Bueno, pois como non estamos no medio da nada, fixemos 30 km, bastante subidiña. Agora estamos intentando repoñer algo de forzas, que estamos xa famélicos. Pero estás grabando xa, fantasma. Que me cuentas, Cristian? Bueno, pois conto che que é o primeiro día que nos podemos levar nun río porque nos lo permite a temperatura da auga e do tempo. E é importante tamén é traer xabón ecolóxico e champú ecolóxico, porque así podes te bañar en calquera sitio e sentirte un pouco menos mal por contaminar. E nada, esponxa e frear, e punto, non queda outro. E a patrona aquí que está tamén buscando peine, que como non o tope igual ten que rapar a cabeza. Ai, malo será, hombre. Bueno, estamos en Río Maio.
E o que nos pasou tamén é bastante increíble. Fuera de serie. É bastante increíble. É que por fin temos o que? Enseño moi o fachuco. Ai, Enseño o fachuco que te pos nervios e todo. Eu teño outro fachuco. Mira, mira, hostia. tes un Eu teño 9.000 e pico. Escoita, o billete máis grande que hai neste país é de 1.000. 1.000, o precio que o cambiamos son 4,50. Sí. Así que mirade cantos Mira. cartos temos, mirade cantos 4,50. Bueno, yo ao salir de cambiar aquí, esto zapateamos, non Claro, salir no eu suelo. cheguei e contei o noso drama. En plan, o drama que vimos contando todo o rato. Sí. Sentámonos fora, eu metín o feixe aquí. Mira, Cristian grava. Metín aquí o feixe, dixo, ai, Dios mío, malo será. Estábamos ali, jiji, jaja, mañá chove, vámonos quedar, vámonos ao camping, cando de repente... Sala señora, e tendes onde quedar, porque eu teño unha cabaña aí adiante. E bueno, non, pero imos ir ao camping municipal pensando que nos quería vender a cabaña. No, se quedan en el camping, en la cabaña, o quedan allí, o lo que quieran. E agora vou enseñar a cabaña. Este é un torno. Ali o señor é médico e ela ten un negocio. Esa é as súas consultas. E esta é a cabaña que nos dixeron que nos quedemos os días que queiramos aquí a descansar. Cada un a súa habitación, deixáronos aí a clave da wifi, temos auga, temos para cociñar, trouxeronnos sábanas, toallas, pum, pum. E isto é gratis, sabes? Estamos sentados na acera, quédense a dormir aí. É que, e los días que quieran, é increíble. Isto pasa, non sei que nos está pasando todo o tempo. Isto non se cree, isto non se Sí, está, que non se sí. cree. A verdade que sí. Que é unha cabañita casita que está genial. No, é que non nos non nos conocen conocen de nada. E acábanos de abrir a porta da súa casa e que nos quedemos os días que queiramos. Que non hai chave na pechadura, que aquí que non rouban, que deixemos por aí as chaves cando nos vayamos. Isto Increíble. É genial. No, he hecho un vídeo. Ai, mira, eu soñei con este sitio do que xa nos falaran, que é... É que eu non me imaginaba así. Falarannos dun bocadillo, pero desta peza fantasía. Xa. Esta hamburguesa, a ver, mira, Sí. teño unha mão moi grande. Sí, é que son uns tamaños tan gigantes. Eu... Mira, un cuchillo, fíjate. Sí, Pero mira que fantasía. sí. Así tardaron, claro.